Ai, Joli. Què fas? No em veixo, no tinc, eh? Ai, exagerada, eh? Oh, por favor. Que tal? Moi boas tardes. A que están xa desexando coñecer os contidos que imos ter hoxe no programa. Pois mira, Joli, para iso estaba eu ca lupa, porque sí. Temos a Odilo, que é un home que polas súas mans pasan pezas tan pequeniñas, pero tan valiosas. O sea, logo nos contan. A lupa porque hai que velas con lupa. Claro, claro, claro. Que interesante. Pois mira, eu vou falar cun home que era informático, o deixou todo para dar clases de cociña, José. Ai, cook. De cociña. ¿Sí? Pois o meu invitado tamén vai falarnos de cociña. Bueno, non me digas, que gastronómicos. Outro cociñeiro, a Juan, que dedicou toda a súa vida a hostelería, ahora está xubilado, pero venos a contar tú sacrificada que foi a súa vida por dedicarlle a hostelería. Sí, un traballo ben duro. Por certo, comemos moito, tamén hai que estar en forma, e o deporte é moi importante. Claro. Temos connosco hoxe un adestrador de patinaxe artística, pero que ademais, mira ti, é mestre de gardería, un home que non é moi habitual velos nunha gardería. Que bonito, Alex. Non? Pois despois de comer ben, vamos a dar unhas clases de patinaxe, será fantástico. Bueno, non sei se atreverme. Isto, como sempre, amigos, non nos perdan aquí, no vivan as tardes. Pois xa estamos aquí, comezando o programa, Pili. Por certo, unha pregunta. Ti tes dúas nenas, sí. Foron a gardería antes de ir as a escola. As dúas, sí. As dúas foron a gardería. Había, quen era, profesoras, profesores? Había de todo. Había, máis que nada, mulleres. Mulleres. Sí, homes creo que había un. Creo que había llevaba un. Así teatro e todas esas cousas. Ah, pero non era un dos cuidadores, no, dos mestres. No. Era de actividades. De actividades. É que non é moi doado encontrar homes nunha gardería pues cuidando no, rapaces claro pequenos. Que non, claro que non. Cada vez máis, afortunadamente, pero non, ainda non é moi habitual. Sabes que un dos chicos que levo é unha orquesta, ¿sí? Traballa nun colexio, que ¿sí? tengan nenos pequenos, ¿sí? durante o plan dedicas a ir comigo na orquesta, pero cambia pañales, dalle de comer os máis pequeniños de todo. E me encanta con que pasión fala deles. Home, pero é que non fai falla ser home ou muller para cambiar un cueiro, non? Totalmente, totalmente. Eu estou de acordo contigo, Yolanda. Pois, quero que coñezas a Alex. Encantadísimo. Porque Alex, precisamente, é un home que fixo magisterio infantil e traballa nunha gardería. Ai, pois encantaráme coñecelo. Claro pois que sí. Imos falar da singularidade do seu traballo. Espérote aquí sentadinha. Que, Pili, animaste a patinar? Ai, non creo, Joli. Eu teño aí un pouco de pánico. Pero patinabas de pequena? No, no. As miñas fillas as dúas. Teño encanta o patín. Sí? Encanta, eu encanta. Eu a patinar. Eu en Vigo había unha pista grande no Castro. Eu salir da escola, recollaba meu pai, e cando estaba na casa, e íamos a patinar. Sabes que se leva moito agora as pistas de xeo? Sí, sí. As miñas fillas, coser e cantar, e mamá, vamos, ai, non son capaz, chica. Ni levada da man. No, no, por si las moscas. Bueno, eu agora tampouco subía os patins. Sou moi patosa, sou moi patosa. Bueno, miña reina, pois xa sabes por que me estou esperando. Non me digas. Sí. Quique. Quique. Bueno, entón non quero saber nada. A ver que me trae, porque xa vix que non quero saber nada non do que che traes, non del. Ao principio do programa estaba cunha lupa. Sí, era del, deixar echar el a lupa. Non sei, se me vai traer un detective, non sei o que vai traer. Ui, a ver se non andamos polo chan buscando cousas pequenas. Díxome que busca cousas pequenas, o sea que anda con cousas pequenas moi valiosas. Eu que sei. A min iso, non sei, pero eu penso a mellor en xoias ou algo así. En xoias? Non sei, non. Ai, encantarame, co que me gusta. A ver como che sorprende. A ver como me sorprende. Pues, agora. Vou presentar. Quique Morales. Ai, dende logo, fala Yolanda, creelle todo. A verdade é que marchou porque non pode estar aquí por contrato. Non sei se te dixeron a ti tamén, que tens que estar a un metro e medio de min hoxe. Por que? A un metro, no, non me fagas eso, por favor, co que me gusta. Isto non é barato, todo o que teño que agora mesmo custa unha morea de cartos. E non é que non nos fiemos de ti, nin moito menos, a mi muller. O que pasa que, bueno, ten que ser así. Por favor. Ai, que bonito todo. Xoias, diamantes, pedras fermosísimas. Ai, sobre todo a historia. Ata Cuba. Ata Cuba marchei a buscar. Bueno, ata Cuba marchei a buscar o bisabó
ou avó, é a terceira, a cuarta, que xa perdín. Levan tanto tempo facendo as ollas, agora están en Ourense. Sí. Pero son dos poucos que hai en Galicia que teñen a sorte de poder ir comprar os diamantes de verdade. Esos que ti máis seguro, nada máis que vemos así, así un poquinho, pero él sí que os ve. Vas que comprar un diamante, no, porfa. Non, non, o sea, non vou facer tontería. Pois pues voy a facer porque... a pelota que ensía, como se chama? Chamase o Dino. Chamase o Dino. Voy a facer a pelota, voy a decir que é guapo. Eu non perdería. Bueno, bueno, de momento, chamalle con cariño, a ver que pasa. Vale. Odilo, moi boa tarde. Vais con cariño, ten que ser con máis cariño. Odilo, moi boa tarde, bendito. A ver se se como estás, Fabilo? Encantada, moito gusto. Ai, como vou tratar o teu invitado hoxe, por favor. Creo que vou tratar. Senta, por favor. Moi agradecido. Dime, Odilo, pues, que foi o primeiro da familia en dir casa a xollería? Pois o primeiro foi o meu avó, que empezou no ano 1903, viña dunha aldea de Ourense que se chama San Miguel do Campo, que había unha gran tradición no sector da xollería, ali empezou os inicios. E despois, no ano 1919, marchouse con moitos galegos buscando mellores condicións, imagíname, a Cuba. A que era Cuba? Un lugar, sí, e ali xa abriu a... E que facía ali? Que tipo de xolla facía? Pois facía a xolla de época, a xolla dos anos 20, que era unha xolla na que predominaba o platino, o ouro rosa, que era o que se levaba naquele momento, os diamantes con talla de orixen, e logo comerciaba con pezas tamén, non só de fábrica de Gasporel, senón de outros fabricantes que había en época. Algo de orfebería en plata, bueno, o que se podía vender naquela época, que algunhas pezas nos chegaron daquela época, pero non moitas, porque fai 115 anos desde que empezou xa... 115 anos. No ano 28, que cando abren Ourense, que cumprimos 90 anos este ano, a tenda que está na calle da Pan, na mesma rúa, no mismo lugar, ¿sí?, no que seguiron os meus pais, e agora nós, que somos a terceira... Teu pai? Sí, o meu pai todavía está... O frente... sea, que teu pai sigueu tamén ca tradición? Sí, ca tradición, de pequeno, de cativo. O sea, que te criaste este entre pues sí, loxos, sí, anillos, pendentes... Sí, como... Gustábache? Pois sí, si non gustase é difícil, porque é sacrificado, como todas estas profesións son sacrificadas, pero moi bonita. Que aprendeches de teu pai, o dilo? Pois hai un legado que son os coñecementos antigos que van pasando, ¿sí?, evidentemente tanto o traballo de taller como o coñecemento das pedras, e logo cos anos, nos anos 60, 70, hai xa un momento de inflexión, no que en España apareceron novas pedras que non estábamos aquí acostumados a ver. Sí. Apareceron, bueno, o enxeño humano sempre busca imitar as pedras, como é lógico, uh-huh, e a verdade que conseguiron facer unhas sínteses, unhas imitacións moi boas. E nesa época xa os coñecementos non servían. E aí foi donde estudiamos xemoloxía, especiámonos en diamantes, bueno, hai que estar reciclándose constantemente. Foi a aportación que fixemos un laboratorio xemolóxico naquel momento, que era necesario, porque necesitábamos a axuda da ciencia para identificar as pedras con seguridade. Sí, o sea, que ti criaste sí, toda a vida, xa xogabas pola xollería e todo. Pois pues sí, a miña sobrinha e o meu fillo, que teñen edades pues, moi novas todavía, están ali, salen do colexo e veñen nos negocios familiares e así. O sea, seguiches por vocación ou foi por inercia? Non, por vocación. Por vocación, gustaba. Sí, eu estudiei tamén. Pero a min gusta, me gustou sempre, en sí, concreto sí, as pedras, sí, foi algo que me chamou a atención, como a todo mundo creo que chamou a atención as pedras, é algo mira, nato. Creo entendido que a vosa especialidade son os reloxos, o produto estrela, no, porque os facedes sí, a man. Sí, a nosa especialidade son os diamantes en xollería, pero temos unha cosa moi curiosa que a xente chama moito a atención, que é un reloxo que levamos facendo 100 anos, que é o mismo reloxo, sin modificar case en nada. Este que está aquí. Se fai completamente a man, facémonos, a xente pensa sempre que bueno, que é un reloxo que encargamos en algunha factura suiza. No, foi o meu avó, non se modificou case en nada, faise completamente a caixa a man, facémonos a man. É unha fermosura. Bueno, a min gusta. Canto costa facer, canto tempo se leva facer un bueno, reloxo destes? Normalmente 6 meses, non lle dedicamos todo o día, evidentemente. Meses. Sí, 6 meses, pero facemos moi poquinho. Sí. Entre 5 ou 10 pezas ao ano, e aí nos que só facemos unha peza. É unha cousa de valor histórico, non é económico, simplemente continuar un legado de un que non fai xa absolutamente nadie e queremos que non se perda. Que tipo de clientes poden mercar este reloxo? Bueno, nos temos moitos clientes que están en México, Panamá, que foron emigrantes e cando se foron para lá, pois levaron un reloxo que vendía o meu avó naquela época. Entonces, ora, a seguinte xeración falle gracia cando ven os caparate e dicen, ostras, un reloxo daqueles. Sí. Podemoslo sacar, sí. Sí, podemos verlo, que non ten problema ninguno. Sempre me gustaron as máquinas. Ver yo cubo reloxos. Ah, pues mira, este podese ver porque leva a máquina completamente ao aire.
É unha máquina, esta é unha UT Suiza, temos unha máquina original que facía o moi abo que se modificaban as platinas superior e inferior porque as caixas non daban a dimensión. ¿Sí? E pódese considerar casi unha manufactura completamente a máquina nova. Esta é unha UT antigua porque ahora, bueno, facer a nosa tamén a facemos, pero moi pouco, dá moitísimo traballo. Claro. E logo facemos todo, que ves aí, a caixa faise completamente a man, a esfera facemos a man, as agullas, a hebilla, o único que non é noso é a correa, que é italiana. A correa, bueno. Italia. É o único que non facemos. Sempre de coiro ou facela de metal? É de unha pel que é pel de aligator, que é a que utilizan a... Pel de que? Aligatores, chaman. Aligatores. É un caimán, pero un caimán moi especial. Que... Hai un cancodrilo deses? É un cancodrilo, ah! efectivamente, un poquinho especial. Bueno, caramba. Ten unhas características. Ten moito valor. Bueno, ¿no? Ten valor emocional, para nós emocional. Valor económico, pues, simplemente non cubrimos ningún gastos, pero bueno, sí, queremos sí. que siga facéndose, pues, o sea, que a persoa que yo regale a outra debe ter un valor sentimental maravilloso. Pois pues sí, eu creo que sí, que ten moita claro, intención. Claro, que fermosísimo, créeme. Son 100 anos facendo o mismo modelo. 100 anos? 100 anos facendo o modelo. Que tal se venden? Poquiños porque non facemos máis, vendémonos todos, pero facemos claro, moi poquiños. Claro, que acabas de decir sí, que un levamos 6 meses facendo. Sí, facemos anos que facemos 2, 3, 4, máis de 5 é moi difícil que fagamos, por eso que non é unha cosa. Aparte que os clientes tamén se enfadan un pouco porque porque ningún non lle podes facer, non lle podes facer. Claro, non é un produto que podas encargar, que ellos, é un produto manufacturado, bueno. Pero este é un eu penso que este pues é un alegro, do que pasará de xeración a xeración. Esa idea, alegro. Esa idea, no. Que che gustara, nada, te pregunto. Fermosísimo, noraboa. Noraboa que me encanta. Moi agradecido. Mira, tamén facéis anéis. Sí, todo isto. Artesanais, contame. Pois mira, o que temos aquí que é unha pequena mostra de petas que facemos nos... Son a miña debilidade. Pois alegrome moito. Podo probar este? Bueno, pode probar que queiras. Por favor, é que desde que o vin tolle buscando ollo. Eu creo que o director vai se portar ben comigo, vai no mercado. Eu creo que sí, xa estamos falando. Sí, sí, sí. Eu creo que non hai ninguna dúda. Isto é unha divinidade. Pois mira, a talla é xusta, está perfecto. Por favor. Esa é unha peza que está feita completamente a man, como nota peculiar, truxemos pezas que hai xente que fai todavía xoias a man, pero nos, como nosa especial son os diamantes, aquí truxe unhos diamantes raros, diferentes, que non son habituales. Explícame, explícame. Pues mira, este o fuxia non son rubí, son diamantes. Non, é un zafiro violeta, moi raro de encontrar, é unha pedra fancy, que lle chaman, que son pedras que non son habituales, o normal que o zafiro sea roxo ou azul. Os colores fancy son moi buscados, e o violeta é dos máis raros que hai. E toda a pedra que leva aquí, que é unha alfombra de pedra engastada en 4 garras con ouro de azoito todo rosa feito a man, son diamantes champán. O diamante champán, diamante champán é un diamante de color marrón clariño que fai unos 20 anos non quería nadie e ahora é un delicatessen dentro do mundo dos diamantes. Porque isto ten que ser un cliente moi especial, non? Bueno, os diamantes non son caros como a xente se imagina. Os diamantes están democratizados. Hai diamantes de precio normal, non son moi grandes. Sí. O que fai un grande o precio é cando o tamaño pasa dunha determinada medida. Cada milímetro nun diamante é moito dinheiro. Pero non é tan caro como a xente se imagina. Non é dicir, non podo ter un diamante. Sí, podes ter. Esta outra peza que teño aquí... Ah, iba a pasar a esa. Esta, pois esta. Vámonos poñer. Este aquí, vamos a deixar aquí. Para que eu colla a cámara perfectamente. Pois este é o típico solitario. O típico diamante, non? O típico diamante, que coñece a maioría da xente, é un solitario con montura crown en 6 garras. E trúxeno porque a calidad da pedra é excepcional. É un river de flores. No, que brilla, madre mía. Que é pouco habitual. Digamos que é o diamante que a xente coñece como puro. O diamante puro, que non é habitual porque na xoiería non se suele encontrar. Oiga, que se vende máis hoxendía? O amarillo... O amarillo ou o ouro blanco, este, sí. Sí, o bueno, amarillo, ouro blanco. Bueno, o ouro máis de moda neste momento é ouro rosa, que é o color que estemos rosa. Aquí, rosa que é este color, e logo o ouro blanco. O rosa é un color entre o amarillo, é un amarillo como rebaixado, que ten un color, bueno... Como se si fora así máis bello, como non? Rosa, así. Que chaman os franceses, é como, efectivamente, un vintage, que é o... Exactamente, que non me sabía ahora a palabra. Agora moi de moda. É ouro que está, digamos, de moda neste momento, combinado tanto co blanco, como incluso ouro negro, que é un ouro ruteniado, que ten un color negro brillante, que non é naturalmente así, pero sí. Cun tratamento que se dá electrolítico consigues un color negro chamativo. Mira, e este? Pois esa é unha peza moi rara. Esa é unha peza que, bueno, un Eternity Trinity, chamase, que son as típicas bandas de diamantes, que son 3 bandas unidas que fixemos nos. Este sí que é unha peza única, porque as pedras que leva son moi extrañas. Aquí hai un diamante de color gris, que é un diamante dos mar. Ese é o diamante gris, moi raro. O do centro é máis raro todavía. É o diamante Ice, que chamase diamantes de xeo, de hielo, que é un diamante que visto cunha lupa é como se foran cubitos de hielo. Son, solamente aparecen nos Urales, extremadamente raro. E logo está o diamante champán, que é o que vimos antes,
que xa ven sendo un habitual, pero fai 20 anos nadie o quería, nin valía nada. Ora teño un valor moi alto. Odido catos cores de diamantes, porque eu penso que a maioría da xente pensa que un diamante é transparente, xa, como este que nos sí, acabas de ver aquí. Efectivamente, claro, sí. Pero, o sea, hai varios cores. Hai todas as cores. Hai varios cores. Todas, todas. Hai diamante roxo, hai diamante azul, hai diamante verde, hai diamante amarelo, hai diamante naranxa, o color que quieras existe. Cuanto máis exótico sea o color, o precio é máis desorbitante. O diamante máis caro que hai o diamante roxo. O roxo. Eu podo dicir que os vin, vinos, se tuvieron sí. Na mano, pero é unha cousa extraordinaria ver un diamante roxo. O precio sí. É desorbitante, son o que a xente queda, digamos que na súa mente queda eso de que qué caro é, porque estamos falando de algo extraordinario. Claro. Non saen prácticamente. O diamante verde tamén é moi raro e o diamante azul é super exótico. É o máis demandado ahora o diamante rosa, que é moi bonito. Rosa. É carísimo. Veñen dunhas minas de Australia, en Argyll, que é a única zona onde se produce. É precioso. Non teño ningún, desgraciadamente, bueno, porque son precios desorbitantes. Como montar esas pedras ao aire? Que eso non... Ah, bueno, se foi unha... Ai, eu deixei este foi aquí, patente por favor, que fixemos... facendo todo aquí. Foi un registro de patente que fixemos fai moitos anos, que foi, bueno, esta peza que teño, que é un engaste ao aire, que se chama un engaste libre. Sí, patentámoslo, registrámoslo, fai, bueno, uns 20 anos. Era unha cousa que non facía nadie. En Alemania había unha firma que facía algo similar, pero non con todo tipo de pedras, e nos conseguimos facelo con esmeraldas, con topacios, con diamantes, con citrinos, con pedras moi raras que, por a presión que leve, non a soportaba. É tamén exótico, facemos moi poquinhas pedras, é moi complexo. É unha cousa anecdótica, por decir que o fixemos en unha tenda pequena, que fixemos algo extraordinario, pero non é con fines económicos. Ai, que fermoso. Isto é ouro blanco, ouro amarelo? Ouro blanco natural, sin ningún tratamento, ouro amarelo, e despois a pedra do centro. A pedra. É o que nos... Bueno, a ver, contame, este mundo... da certificación de diamantes que é algo... Pues porque non vale calquera hora para comprar un diamante, non? No, sí, pode fiarse un completamente un mercado tremendamente transparente. O que ocurre, como te dicía antes, nos anos 60, ¿sí? A inventiva humana, sabes que sempre intentou imitar a natureza. Entón, nos anos 60 conseguiuse afinar moitísimo as pedras símiles de diamante, cada vez eran mellores, e incluso se conseguiu sintetizar, é dicir, facer unha pedra cos mismos componentes. Entón, a tradición, os coñecementos que había ser dado, e logo os pequenos instrumentos que tiñamos xa non eran suficientes. Entón, a xemoloxía como ciencia foi a que nos diu a clave para poder saber identificar que pedra é e logo clasificala. E a xemoloxía ten un certificado, evidentemente, que se dá ao cliente, no cual se identifica claramente sí, a pedra sí. Mediante unha instrumentación. É un pouco como cando vas ao médico. Vas ao médico, un médico, pois, por a dilatación das pupilas, por o cor da pel, pode intuir a enfermedade que tes. Pero seguramente que, mentre non che fa unha análise clara, non vai dicir que enfermedade tes nin que tratamento. Pois isto é igual. Nos podemos intuir que está unha pedra que non é un diamante ou que é, pero hai que facer unha análise. Lembraste cal foi o diamante... certificado máis caro dos que tu vestes. Pues foi un o máis impresionante. Sí, pois pues o máis impresionante non porque o tuve na man e tuve que facer unhas pezas, foi un diamante que non era noso, era dunha señora. Ah, non era vos. Non, é un detalle moi curioso, é unha clienta que non era nosa, que nos enviou unha tenda compañeiros nosos. Era unha señora moi maior. Entrou un día por a tenda que se lle podíamos decir se esa pedra era boa ou non era boa. E bueno, cando quitou a señora maior, tiña edad avanzada, empezou a quitar, dicho si podía pasar adentro, en fin, un pouco a retórica que ten xente desas edades. E cando quitou a pedra, bueno, unha sortixa feita en platino de unha firma francesa, bueno, impresionante. Bueno, tan impresionante que dei que dixen, eso ten que ser unha cámara oculta, non é posible. Unha pedra de uns 15 a 16 quilates, un precio extraordinario. Bueno, non fixo falta nin certificala. Nada. E dixen, a señora, pero sí, pero teña cuidado, señora, pues evidentemente unha señora, pues... como te podes imaginar, con unha edad, digo, como é posible? Yo teña cuidado, porque dicía, vela, isto non podo vender. Falando unha xoia. Unha xoia impresionante. E logo enteréme cos anos, como fora o detalle, esta señora había traballado unha... a familia, ela, o marido, nunha casa dunhos árabes en Londres, e parece que esta xente, pois, tiña cousas tan exóticas como facer estos regalos tan impresionantes. Tan impresionantes. Era unha xoia da familia e regalullo. Ela non lle daba ese valor que ela tiña, de verdad. Porque estaba acostumbrada, como dicía, estaba acostumbrada a ver pezas desas todos os días. E dice, cando mo regalou a señora, dicía, bueno, pues, non sabía ni o que era. Pues, foi a máis grande que viña, ¿verdad? Mira, he falado, claro, agora estás falando do tema, como podemos saber si, imagínate, si unha pedra é boa. Exactamente, bueno, pues, si mira, un...
Sí, más que nada ouro. Ouro, bueno, ouro, mira, cada vez unha peza que non é ouro, a bisutería está fabricada cun metal base que é un zamar, que é un metal que non ten nada que ver co ouro en absoluto. Sí. E logo recubrís un baño electrolítico. Este baño electrolítico o que fai é que fixar sobre a superficie cun brillo que é sempre excesivo. Ah. As pedras teñen un brillo que non é natural, excesivo. E aparte nunca van engastadas, é dicir, ese traballo que ves en xoyería que leva unhas garriñas sujetando cada pedra para que podan durar eternamente, aquí faise cun pegamento, co cual dunha maneira visual é moi sencillo xa ver o efecto. Digamos que a bisutería é excesiva no color do metal, excesiva no color das pedras, bueno, resumiría como excesiva a forma visual. Podes facer unha identificación comprobando o metal cos métodos que hai nun taller de xoyería habitual e as pedras co sistema xemolóxico habitual, pero así de visu, decir, de ver a peza, sempre é excesiva, non é natural. O diamante, o metal natural é un metal compacto que se pule a man, entón os brillos son naturales. O digo, vou te poñer a prova. Vou chamar a Quique. A Quique, que este sempre ten cada ocurrencia. Está chamando moita xente que lle está encantando a conversa. Oh, me extraña. Que estás moi cariñosa, que nota moito cariño hoxe na conversa. Nota, outro día non, pero hoxe estás moi ben. Que traes? A ver. Non é poñer a prova, pero é certo que supoño que a moita xente na casa pasa yo mesmo. Se non compras as ollas, te regalan ou aparece de algún xeito, non sabes moi ben se é de verdade, se non, se boa ou mala. Eu teño aquí tres pezas, xuroche que non sei se son boas ou malas, non teño nin idea. Tipo la cara que estás poniendo, mira, sabes. Imagino que será un regalo para alguien que tienes que hacer. Sí. Bueno, bueno. Sí. Es para Pili. Bueno, sí, seguro. Como, no, es un caro de estos. A mí cógeme de estos, no me coges de estos. O importante es o corazón que llevas, que o importante es a intención. Yo creo que es o más importante que tenemos que quedar en este regalo. Yo creo que suficiente que teña intención e boa intención. Eu creo que... Bueno, pues, non quise decir nada, pero notas as leguas. Pero bueno, hai boa intención, hai corazón. Agora ti tens familia desta familia tamén xoieira, claro. Pero é un mundo que me apasiona, créeme. Créeme que me encanta. Está ben feito. O que ocurre é que xa che digo, aquí ves diferencias de coloración. Claro, é o que decía o dilo antes. O que se ve o metal base, porque o baño electrolítico só ten dúas micras. Claro, vais se perdendo. Podese modernizar unha peza tan, en principio, clásica como unha xoia? Hai xoias modernas? Hai xoias modernas. É constantemente, cada ano, é como no mundo da moda. Cada ano hai uns certames internacionales, nos acudimos a Italia e Suiza, que son máis importantes. Hai unha moda. O que pasa é que non é unha moda como a roupa rompedora cada ano, sino que é continuista, de maneira que a xoia está pensado para que se legue de xeración en xeración. Entón, son pequenas variacións, pero que podas deixar a sortixa a tua filla ou un reloxo ou fillo que non sean excesivamente rompedores. Son tendencias máis que modas, pero todo ano hai unha nova colección. O sea que... Ti como tes o problema nos dedos, que non podes levar diamantes de verdade... Trouxe a miña medida, os tres, Quique, os tres. Tengo un problema inmenso. Mira, me encanta, calquera deles, de verdade, por favor, dá xe un sualto para comprar un anillo destes. Sí, claro, é catro. O dilo, cando fagas outros diseños así... exóticos, se ven bonitos, venos enseñar. Pues muy encantadísimo. Muy agradecido. Voy a decir aquí que a por lo menos miralos, por lo menos miralos de los pretos. Podemos decir que un programa no que siento muy cómodo, de verdad. Nunca había estado en un estudio, pero estamos muy cómodos. La verdad que sensación es agradable, como si estuvieras en la casa. Ah, pues muchas gracias. No sabes lo que te agradezco eso. Dilo, vuelve cuando quieras. Dame un biquiño, me ahorré. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias de corazón. A la días bonito y a ti. Dice que eres una xoia. Se ha coído, no me preocupa. Joli, tens alguna xoia sentimental? Tens que teña un valor sentimental para ti maravilloso? Bueno, teño alguna cousa así, antiga, así. Tens? Sí, bueno, teño, sí que teño algo moi bonito. Acá ven apasioname todo este mundo, de verdad. Pouche contar un detalle que eu, de verdad, tiña... Miña nai tiña unha gargantilla que tiña unha mariposa fermosísima de brillantes, engarzada en ouro e tal... E de que con 14 ou 15 anos creo que tiña, pois dou se me propoñela un bran, e miña nai, vas perder a gargantilla, vas perderla como perder a gargantilla, pobre túa, patatimba. É unha noite de miña nai, dixe unha gargantilla que vamos tomar o pulpo non sei adonde, é unha feira destas tal, e quero levala. Cando me chega as 3 da mañan e me di que me perdeu a gargantilla, mira, chorei como unha loca. Foi ela que me perdeu. Sí, perdeu na ela. Despois de berrarme, toda van, quita a gargantilla que vas a perder. Quita a gargantilla. E foi comer o pulpo. Ah, puente ulla ao patio, imagínate.
por si alguien atén, no que sepan que era mí. Que... Bueno, de tu anai, de tu anai. Mira, estás falando de comer pulpo, ¿qué? Pues, ¿tienes ahora algo de...? Sí, pero non imos comer polvo, precisamente. Ah, non? Non, bueno. Non, porque ademais, a ver, si imos falar de cociña, vale. Pero en realidad non temos un cociñeiro connosco, temos un mestre. De cociña. O sea, que nos vai enseñar moitísimas cousas. Pois, efectivamente, porque é moi importante degustar pratos maravillosos, que nos deliciosos, que nos preparan cando vemos a un restaurante, non? É alta cociña, todo isto. Sí. Pero é moi importante tamén saber cociñar na casa. Eso é moi importante. Porque así aprendemos a comer. Claro, eso que nos vai enseñar o teu próximo invitado, non? Pois sí, José sabe moito de cociña, así que vai tomando nota. Voume sentar un pouquinho e escoitarte, venga. Vamos convidar a Pili a un guabao. ¿Apetece, che? A mí apetece de todo. Bueno, agora vas apasionante. Agora vas traballar, despois tomamos os guabaos e temonos que apuntar a un curso. Eu prefiro os de repostería. Moi interesante. Bueno, de todo. Repostería, mas os outros que tamén me encantan. Deseando probarlos, José. De verdad, noraboa. Gracias. Eu tamén sigo falando de cociña, Yoli. De cociñeiro a cociñeiro. Agora vamos falar con Juan, que estaba deseando xubilarse da cociña porque era un oficio moi sacrificado. Recibimos a Juan, que vende Cabana de Bergantiños. Por aquí, Juan, benvido, como estás? Ben, ben. Ben, ahora feliz, contento, xubilado xa. Ahora viví la vida, como digo eu. Séntate aí, por favor. Vale. Vamos a empezar polo principio. Mira, xa de mozo xa cociñabas, non? Na casa. Levoume moita idea xa desde pequeniño. Desde pequeniño sempre che gustou moito cociñar. De quen aprendías? De túa nai, de teu pai? Guisaba a miña nai, normalmente guisaba a miña nai casi sempre, pero, bueno, miña nai gustaba moito escaquearse da cociña. Porque tiñan campo, dedicábanse máis á labranza, non? Sí. Facía, algo de todo, algo de todo. Papá era ferreiro. Seu pai era ferreiro. Meu pai era ferreiro. Cal era a comida que máis te gustaba de túa nai? De mamá gustábame moitísimo os callos, a máis o caldo da festa chamábamos de nós, porque daquela era caldo bo. Caldo da festa? Agora era caldo da festa todos os días, pero antes non era caldo da festa todos os días. Bueno, e ti, como eles traballaban fora, puxeche este manso a fogón. Ás veces deixaba María todo para min. Acórdache o primer plato que fixeches, Juan? Eu non sei, fixen algúns, tal, un que me acordo que funcionou, que tuvo éxito, foi unha fabada que fixen un día que marcharon, creo que fora a botar trigo ou algo así. Cando volveron, traía moita fame. Eu penso que traía moita fame, teme. Pero creo que teu pai dixo que aquilo estaba... Eso foi o que me quedou sempre gravado, que me dixo a fabada estaba exquisita. E xin a cousa rara, despois de eu botarlle agua, e volver a botarlle agua, porque non... Porque te espesara unha barbaridade, non? Porque non calculaba. Eu non era cociñeiro, era algo parecido. Entón, eso era... O sea, que a ti xa a cociña che tiraba. Preferías a cociña antes de ir ao campo. Sí, sí, eso sí. De feito, co paso dos anos, teus pais mandaronche a estudiar a Santiago, a Escola de Hostelería, non? A Santiago, sí, a Escola de Hostelería. Que tal a experiencia? Ben, moi ben. Ben, aprendeches moito? Sí, foi unha época moi boa, moi bonita. Sí, estábamos internos, era como... Estabades internos. Internos, sí. A ti vías que sabías un poquinho máis xa cos teus compañeros, porque xa te había gustado de mozo... Non sei, había moito nivel, aunque que... Sí, éramos un montón de alumnos, bueno, había xente... Naquel entonces a Escola de Hostelería era a nivel... Era para todo o mundo, o sea, había alumnos de 60 anos. Estudiando cociña. Sí, sí, sí. O sea, sí, que había sí. Un desfase de edades impresionante. Entonces había xente que xa iba para ali, que xa sabía, iba a buscar un papel. Xa, xa. Bueno, acabaches... O que pasa hoxe. Oh, claro. Acabaches a túa etapa en hostelería, xa te metes a traballar. En que restaurantes traballaches, Juan? Teño un carro deles, falando... Despois da Escola de Hostelería, fun a Madrid. A Madrid? Estuve en Madrid unha temporadinha moi pequena, moi corta, 4 meses ou así. Nun restaurante? Nun hostal. Nun hostal. E despois do hostal pasei a un hotel, á zona de Palma de Mallorca, a Magaluf. Estuve en Magaluf
unha temporadinha, como un ano e pico. O sea, que en varios estuveches. En varios, en Mallorca en dous. De todos, de todos. Cale que gardas o maior recordo? Pois posiblemente que de todos, todos, donde máis a gusto me sentín e donde mellor estuven, fui en Palma de Mallorca. En Palma de Mallorca? Sí. Sí, era, a parte de que era un traballo moi, moi, moi bo, era como se estuviéramos traballando nunha oficina. Entrábamos ás 10 da mañan, salíamos ás 3, entrábamos ás 6 e salíamos ás 10. O sea que estaban felices contigo. O sea que eso era unha maravilla. Estaban felices contigo, xefes, non? Ali éramos moitos, é verdade que éramos moitos. Claro. Ali era unha plantilla de 52 cociñeiros había. Arre, madre mía, o sea que... Pero era un hotel grande. Ti sempre lle deixo o teu toque galego, non? Home, así... no, de hecho, cambiei de hotel, ¿sí?, en Palma de Mallorca, fun co mismo jefe de cociña que tiña nese gran hotel, que era un hotel de 4 estrellas con 700 camas, pasamos a outro pequeniño, de 2 estrellas, que se comía genial, eu creo que moito mellor, moito mellor, sí, que no outro lado. Que no outro. Co mismo jefe de cociña, cando marchou, díxeme, Juan, eu é secreto, quero que veñas comigo. Non digas nada, pero eu quero que veñas comigo. Ainda fixemos unha pouca atrapalladinha ali, que dixemos ao jefe de personal que marchaba para Galicia, tal e cual. Bueno, intentamos colarlle así un pouco. Despois de darse cuenta, porque Mallorca non é grande, eran sempre de 9 meses, non podía ser máis. O sea, tuve en total 16 meses. Viñeches para Galicia, outra vez de volta... E decides volver a emigrar, pero esta vez ca túa muller, a Alemania. Desta vez, contame, a Alemania. Sabías idiomas? Non sabíamos nada. Pero nunca me sentín extraño, tanto en Suiza como... En Suiza a patrona, digamos, porque se lle chama patrón. No, pero escoito un momento, saber, non sabías idiomas, estarme dicindo, como facías cas comandas, logo? No, pero en Suiza tiña os jefes eran, a patrona era argentina. Ah, bueno, entonces, vale. Eu non tiña problema ningún. En Alemania eran gallegos. Ah, eran gallegos tamén. Claro, o único problema que tiña co idioma era a salida á calle. A calle, o sea que para ti era coser e cantar, como estuveran na casa. Sí, no, para mí non, o sea, eso non notei, o que sí notei, que cando tiñes que ir a arreglar uns papeles ou a comprar calquer cosa, tiñes que ir sempre con Alemania. Senón non había maneira. Canto tempo votastes a la, Juan? A Alemania 7 anos. 7 anos. 7 anos. O sea que traballando duro e arreo, non? Traballando moi, moi duro. Ali sí que era moi duro. Tiñemos unha carta extensísima. Extensísima. Tiñemos 92 platos a escoller. A muller tamén traballaba contigo? A muller traballaba comigo, pero non xa directamente na cociña, sí, máis ben a axudarme a preparación, a arreglar os cacharros, bueno. Era todo para nós. As fillas quedaron aquí cos avós? Os fillos quedaron, aquí cos avós. Cos avós, sí. 7 anos alá. Volvestes outra vez para aquí. Volvemos outra vez para aquí. Dime, contame, chegaches e montastes a Lareira. Chegamos e puxemos a Lareira. Puxestes a Lareira, en Cabana de Bergantiños. Non, en Baio. En Baio, en Baio. En Baio, na casa, tiñamos a casa de miña muller, era unha casa bella, antigua, de pedra. Sí, e restaurástela. E restaurámosla. E fixestes aí. Bueno, contame, que tal na Lareira? Na Lareira, ben. Ben, moi ben, moi ben. Uns anos maravillosos traballando a tope. Así un pouco... Que te axudaba aí, Juan? Aquí axudoume no local de Baio, axudoume un tempo grande unha señora que tuve unha empleada. E a túa muller non? Non, a miña muller tendía algo comedor. Un comedor? Iba ao comedor. O comedor? Ela iba ao comedor, ás veces atendía un pouquinho a barra. Un pouquinho, era o comodín, un pouquinho... Pois vamos a recibir a Carmen esta tarde, a ver que nos conte como vive ela estar de relacións públicas na Lareira. Cando queiras, Carmen, ben vida. Ven por aquí, miña reina. Que tal, como estás, guapa? O sea que ti, foches... Séntate aí, por favor, se és tan amable. Foches unhas relacións públicas do Lareira, non? Que tal o levabas, Carmen? Cos meus compañeros, moi ben. Sí? E logo o marido, non? Bueno, co marido tamén. Co marido, ás veces, tiñamos que escapar da cociña. Sí, non, tiña mala leche na cociña. Ei, ainda había... Bueno. Bueno, Carmen. Mira, gustábache traballar, Carmen, preto de Juan. Sí, sí, sí. Sí, non? Sí, sempre. Que añoras ti deso, Juan? Eso, pois, añoro, pois...
o non ter nunca un minuto para ir ás casas de meus irmáns, somos unha manada, somos dez irmáns, eu era o que faltaba sempre. En todas as reunións faltábamos sempre en todos os lados, non se podía cerrar o local. Unha che de veces, nos cerrábamos os lunes e era imposible facer nada un lunes. O sea, un lunes é un día de estar, nada máis. Entón, botabas de menos. Eso botabas de menos que non íbamos pois, a ninguna boda de sobrinhos, a ninguna boda de tal, a ningún bautizo, a ninguna comunión, a ninguna a nada. Carmen, ti reprochabas de nunca. Estar tantas horas ali metida, porque... non poder disfrutar como os demais? Nunca, porque tamén me tocaba de miña parte. O sea, que tamén non apoiabas. Sí, a máis que nós xa tiñemos un gremio feito, solo ir ás bodas das efilladas, dos efillados. Que precisamente fomos a dunha que foi a que casou. Que as outras están solteiras. O sea, que solo das afilladas. Solo das afilladas. Que decían as vosas, bueno, os vosos fillos? Que pues, decían? Os fillos viviron... Porque se, no. Se imagino-me que algún conflito habería, non? No, eles viviron no doutra... desde outro punto. Tampouco non quixemos, salvo así a cousas puntuales, tampouco non lle... Eles foron. A esos eventos, así a bautizos, a cosas... Sí, claro, pero papá e mamá non. Papá e mamá non. Eso que me refería eu, a eles non lle queríamos cortar tampouco todo eso. Claro. Vamos a ver, nós, non é que traballáramos todos solos nós tampouco. Tivemos personal, tínhamos os nosos camareros, que é o que dicía ele antes, de que co equipo dela, claro, ele tiña os seus camareros que lle... que lle botaba unha man, tal. Sí. Non cabe dúda que eso sí que o extrañábamos. Claro. Tal. E elas non intentábamos que a vida delas non fora como a nosa. No. Mira, teño unha sorpresa esta tarde para vos. Bueno. Escoitade. Hola, papá, son eu. Supoño que sabes quen son. Adícoche estas palabras no nome de miña irmá máis meu para dicirche que non che guardamos rencor por eses anos que estiveches fora e sabemos que o facías por nós. Queremoste moito e eres o mellor pai que nos podía tocar. Un bico. Que Juan, emocionáchese. Para os fillos é complicado. Eu criei-me na hostelería, vos sabedelo perfectamente. Meus pais toda a vida tuveron un restaurante. Eu sí, a veces, reprochaba a meus pais porque eles non me podían levar á praia no verán. Que iban todos os meus compañeros con seus papás á praia, os meus non podían levarme nunca. Non iba. Para iso estaban as avós. Que sí, que... O que nos pasa agora? Agora temos dous netiños. Que? Contame agora, sí. O momento da xubilación. Agora temos dous netiños, bueno, sí. Os días libres íbamos sempre á playa con eles. O sea, que estabas deseando xa jubilarvos, xa que non pudestes disfrutar con fillos, disfrutar agora con netos. Cando non tiñen clases, íbamos, o sea, os lunes, cando están de vacacións, claro, aproveitábamos todos os que tuveran bolsa, mas son moi de merendola, de ir a merendar. Ah, gustalle sí, a merendar, o sea, que a abuela ponse sí, a cociñar tamén para ir a praia. Entonces, sí, con eso sí que disfrutamos. E temos un encamiño tamén. Que tal agora, Juan? Carmen, sabedes que facer durante o día a día? Ah, sí. Porque agora xa a lareira non existe. Pili, estades liberados. Agora, sabes o que temos agora? Que? Que estamos tranquilamente, non miramos por lo... Non estamos pendientes da hora. A iso me refiero. Vas, se podes ir, se non podes ir, tampouco non tal. Non me gusta o estar de vagoneta, non son moito de vagoneta. Pero agora se podes facer cousas que antes gusta me moverme, ir á boda dun familiar, ir á boda dun familiar, ir á praia. Ir falar cos familiares. Exactamente, que non ves. Mira, este libro, Juan, pues fixéchelo antes de xubilarte ou ahora que estás xubilado? Ese fixo, non, hai tres anos. Hai tres anos. Sí, sí, eu fago, Pili, eu facía moitos cursiños de cociña. Facías moitos, facía. Aparte, sí. Sí, moitísimos, ademais. Tiña, ás veces, cinco días seguidos polas tardes, a maioría das noites, polo inverno, os tres meses de inverno ou catro meses de inverno, teño ido a cinco sitios diferentes a dar cociña. Cargaba todo no coche e despois iba...
Sin volver a casa, pero desde las 4 de media hasta las 11 de la noche. Estuve pegando yo un vistazo, todos son recetas súper fáciles de hacer. Todo cocina cómoda, muy cómoda. Muy cómoda, claro, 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 que no es nada complicado ni nada. Es todo riquísimo, todo cae aquí, todo estaba buenísimo. Carmen y Juan, ¿qué vos gustaría hacer ahora que ya está de jubilados? Que podéis hacer lo que vos dé a gana ahora. ¿Qué vos gustaría hacer? ¿Un viaje que teñades soñado? No sé. Yo que sé, a recordar, ir hasta Alemania, recordar tiempos. No, Alemania no. Ahí dijo el comadre. Dilo todo. Allí también, Juan, no, rotundamente no. Sí, para nada. Está mal pasado. A mí me gustaría pasar muy mal. Sí. O sea, que Alemania vámonos a descartar. No, totalmente. Ahora se estaba disfrutando. Sí, eso fue pasado está. Un viaxiño así a las Canarias. Sí, vamos a ver, a mí es eso que me gustaría mucho, eso sí. Sí. Coller e ir visitando un poquito España, así dando vueltas, que me quedan muchos sitios, aunque yo estuve en varios. Así poquito a poco es probando que hay de comer en cada sitio de aquella. ¡Ay! Eso parece maravilloso, Juan. Programa rápidamente todo para llevar a Carmen, que yo creo que o merecedes tanto un como otro vivir a vosa jubilación así pasando ben e disfrutando, que é como ten que ser. Vale, moitísimas gracias, Juan. Gracias a ti. Moitísimas gracias, Carmen. Sede moi felices, de verdad. Disfrutade da xubilación, como digo sempre. Entón, non podo contigo, ti faz o bacallau? Sí, é que non me facedes ningún caso. Por qué? Que pasou? Como que pasou? Estamos te quitando o traballo. Sí, non, estamos te quitando. A min, porque como tivemos unha tarde así moi de cociña, estamos decidindo que cear hoxe. Pili vai facer unha receita. Eso. Eu vou levar, se ti me deixas, os... Si me deixas, como se... O mellor, alguén pode pensar que Quique pede permiso para facer as cousas, xa saben que non. Eric, para postre, nos vai levar unhas xoias. Sí, uns diamantazos inmensos, que non vos van caber nas mans, como percebes, como puños. Xa veredes. Bueno, que nos está mirando e dicir, bueno, pobre rapaz. Tino restaurante, aprendices a facer... Claro, como que non, a miña nai cociñaba de maravilla. Cal era o prato estrela? Eu fago chun polo nunha pantoja. A miña nai, a caza, a miña nai a caza, a lamprea, bueno. Ai, lamprea. Sí, a miña nai a perdiz da valle de maravilla. Ti a lamprea... Eu fun pregoneira no ano 2000, da lamprea, Narbo, sí. Sí, sí, sí. Miña nai dai un toque tan especial a caza que non dou pillao aínda, eh? É o que me queda. Sí? Sí, sí, a caza. A mí gustame o arroz, moitísimo. Eu gustame cociñar o arroz. O arroz, en tanta xefe. Non se pega nunca. Non, hai que saber tratalo. Ai, bueno, vale. A ver, sabelo. Sí ou non? Que sí, dentro... Pero espera, que estamos falando, como vamos ir a... Vai probando, a ver que tal está. Venga, proba aí. Proba aí. A ti un pouco... Aprendiches a facer? Un pouco como que tú miña tamén.